Monse é licenciada en Ciencias Políticas e Administración e máster en Dereito de Administración e Institucións Públicas, mais ten traballado tamén como xornalista, como autora, particularmente en temas vencellados a todo o que ten que ver ca memoria e o feminismo, atopando incluso esa liña de intersección tan interesante entre ambos temas. É autora de libros como, por exemplo, Matriarcas, Un cesto de mazás, Invisibles, o Escalón de Ulises, A vida incerta, Rotas, Caídas. Eu lle decía agora que son especialmente fan de Rotas porque a cabra tira o monte e a min todo o tema do psiquiátrico e a saúde mental me interesaba particularmente. Monse ten un estilo directo, moi respectuoso, ao meu entender, sitúase na tradición de autores como Enzo Traveso, que analizan como o fascismo construe o esquecemento e converte a memoria nun campo de batalla. O título da súa intervención de hoxe é Divulgar o mal, adoutrinamento no fascismo. Podería ser o subtítulo dun documental de Patricio Guzmán, porque, como advertía Pasolini en Saló, o fascismo non se contenta con dominar políticamente, sino que quere colonizar a nosa alma, instaurar a obediencia como xeito de vida. O totalitarismo non só precisa de cárceres, precisa de escolas, de himnos, de oracións e manuais de boas conductas. Precisa facer pasar por natural aquilo que só se sostén mediante o medo, a culpa e a humillación. Por iso é tan importante escoitar a Monse hoxe e sempre. Vai falar precisamente desa cara menos espectacular, pero igual de destructiva do fascismo. O poder para educar no medo, para sementar culpa, para construir identidades sometidas dende a infancia. A ollada de Monse, unha ollada dende o meu punto de vista imprescindível, que nos lembra que divulgar o mal non é só un perigo do pasado, é unha tarefa que segue viva e tamén é unha responsabilidade nosa seguir contando, seguir lembrando e seguir advertindo. Deixo con vos, pois, a Monse Fajardo. Moitas grazas. Pois, boa tarde, moitísimas grazas por estar aquí nesta tarde xa que empeza a ser calurosa e moitísimas grazas a Paco e ao Consello de Cultura Galega por terme convidado a estas xornadas que me parecen realmente interesantes. Tamén desculparme por non poder estar desde o inicio esta mañán, tiña outro compromiso laboral desde antes e non puiden vir antes, pero mirarei non dende logo nas redes, agardo non repetirme, se así decídemelo, eu sigo avanzando. A verdade é que estou moi contenta de estar aquí, tamén fíxome moita ilusión que me presentase Ricardo, porque éramos amigos na mocidade, nese tempo de que agora se me pediu que falase un pouco, porque a ultradereita está sendo tan atractiva para a mocidade, era o tema fundamental do que quería falarvos hoxe. Eu quería empezar con unha frase que decía cando era pequeno o fillo dunha amiga miña, cando lle preguntabas algo e non sabía moi ben a resposta, sempre decía non teño unha verdad. A min pásame un pouco isto, non teño unha verdad sobre este tema. É difícil de saber por que resulta tan atraínte a certa poboación, a certa parte da mocidade. Non me gustaría sinalizar, iso é algo que quería tamén deixar claro na miña exposición, que non creo que toda a mocidade se sinta atraída, ni me gustaría sinalizar comportamentos, pero sí que é verdade que están crecendo. Xe mesmo saía un estudo que decía que se duplicara no Estado a intención de voto na mocidade a ultradereita, pasara creo que dun 4 a un 8%, logo falaremos tamén de como cada vez hai máis tolerancia con respecto ás dictaduras, que a parte da mocidade lle parece que a dictadura non é un mal, senón que é unha opción como outra calquera. Así que quería empezar un pouco por aí, non sei se igual se abordaste esta mañán, pero quería empezar un pouco contextualizando cal é a situación, estos datos son do Estado, sobre o apoio á ultradereita. Como sabedes, o apoio maioritario a Vox, naquele momento era a formación única de ultradereita, foi no ano 19, que conseguiron o 15% dos votos, e 52 escanos no Parlamento Estatal, que despois xa se reduciron nas estatais de 2023,
cara ao 12% e a 33 escanos. E logo parece tamén que chega, sei que é un pouco tramposo comparar eleccións distintas, pero era un pouco por ir avanzando no tempo, non? Logo chegan as europeas e xa esa cifra redúcese, parece, non? Ata chegar ao 10%, pero non é real, porque, como ben sabedes, nas europeas aparece esa formación de Alvise, Se acabou la fiesta, que consigue casi un 5% e 3 escanos e 800.000 votos no noso país, que ademais eu creo que Alvise reflicte moi ben ese perfil de creador de contidos, da fachosfera que dicimos, non? Que atrae a xente moza, non? De feito, os datos a nivel Europa din que en esas europeas de 2024, claro, isto sempre sabedes que son, claro, non podemos saber que votou quen, non? Que sempre son inquéritos, pero, bueno, parece ser que o apoio da mocidade á ultradereita foi importante, e aquí vemos unha cousa que me parece fundamental, non é por arrimar as coa sardiña, pero que hai unha diferencia clara, que hoxe mesmo tamén ese estudo que publican hoxe a nivel estatal, se veía claramente, non? Os mozos parece ser que apoian un 17%, apoiaron ultradereita en Europa, e as mozas quedou nun 9%, que xa me parece dabondo, pero era moi inferior. E a nivel estatal tamén hoxe mesmo falaban dun 8% de mozos que van votar a ultradereita, din, de haber unhas eleccións estatais, e as mozas era a mitad dun 4%. En ambos casos se estaba duplicando a intención de voto, polo menos, eso é un pouco preocupante, non? Despois, na intención de voto das enquisas, que daban as enquisas un pouco, pois que decían, isto falaba un pouco de se che parecía mala ou boa opción, non? Era unha cousa menos non de que vas a votar, sino o mal que che parece a ultradereita, non? 17% da poboación consideraba unha opción válida frente á mocidade, que xa falaba dun 30% que lle parecía unha opción tan válida como outras. E aí tamén vemos outra vez a diferenza entre os nenos, que logo volverei sobre esta idea, e as nenas, porque tamén hai que decir, como, bueno, para min parte boa, non veño aquí de neutral, sabedes que non o son, entón para min é bo ese xiro á esquerda, por suposto, das rapazas. Entón, sí que esta é a xeración de mulleres que cada vez están máis escoradas á esquerda, é dicir, cada vez, as mulleres desta xeración están moito máis escoradas á esquerda cada a xeración das nosas nais, mentres que os homes estánse escorando cara á dereita, pois cada vez máis. Esta enquisa teña tamén que hoxe tamén se repetía e mantense a mesma porcentaxe, que din que hai menores de 35 anos que creen que en moitas ocasións a dictadura é preferible á democracia. Un de cada 4, que me parece un dato bastante alarmante. Aquí non había separación por xénero, non? Un de cada 4 persoas menores de 35 consideran que en ocasións a dictadura pois mellor con a democracia. E isto non é unha cousa nosa, non é estatal. Hai, sabedes, unha tendencia en toda Europa que está xirando a ultradereita. Aí vemos en verde os países Hungría e Italia, que xa está a ultradereita no poder, e en azul que aparecen en coalicións de goberno. Ademais, subiron o apoio electoral en Alemanha, en Portugal, en Polonia ou en Francia, onde se duplicaron os votos á ultradereita. Así que parece que a situación non é moi boa para quen queremos frear a ultradereita, e parece que, ademais, nese xiro da poboación ultradereita ten bastante peso o papel da mocidade, que non os quero responsabilizar, porque logo tamén volverei sobre esa idea, que está callando en moitas franxas de idade, pero sí que é verdade que hai unha querencia por esta ideoloxía na xente nova que antes non existía. Entón, unha primeira pregunta, que un pouco despois deste panorama así moi de brocha gorda, que eu quería compartir con vos, era un pouco como é que este ideario de ultradereita está chegando, primeiro, como está chegando á mocidade. É certamente unha ferramenta, a ferramenta fundamental, como sabedes, de que o ideario de ultradereita este chegando son as redes, non? Que é o medio
de comunicación, o medio para informarse tamén, que lle resulta máis atractivo a xente moza, non? Se na nosa xeración era máis a tele, na xeración anterior quizáis a radio, tanto nós como a xeración anterior tiñamos pois como moita fe ou moito uso da prensa escrita, agora parece que a principal ferramenta é a rede, a prensa escrita, ni siquiera, estou generalizando, non sempre así, pero por liña xeral, a xente moza ni siquiera vai ás páxinas de internet dos medios convencionais, sino que utilizan redes sociais ou creadores de contidos para informarse. Isto fai que haxa un cambio importante na forma en que entra o coñecemento nas persoas, que mude o sitio por onde entra, tamén muda condiciona a propia información. Por que? Bueno, en primeiro lugar, pola brevidade, non? Sabedes que eses reels, xa falaba Leonor esta mañán, bueno, pois esas stories que son moi pequenos. É difícil que consigamos manter a atención por un tema que a priori non lles interesa demasiado, máis alá dun par de minutos, non? E as redes pois teñen esta cousa de facer todos os temas moito máis breves. E, ademais, teñen unha capacidade de chegar a persoa destinataria moito maior que os medios convencionais. Ti podes estar na parada do bus co móvil na man e podes estar entrando nas redes, estar chegando a ti ese contido que ven polas redes, ou podes estar no baño mirando o móvil, non? Cousa que antes non pasaba, tiñas que sentarte, tomar como unha decisión de sentarte diante da tele para, digamos, consumir determinados contidos que agora te están entrando con moitísima máis inmediatez. Isto que supón, falábamoslo antes tamén, non? Na comida, que hai un menor control ou unha menor información da familia sobre o que a persoa menor está a consumir. Antes sentábamos na tele, diante da tele cos nosos pais, coas nosas nais, ou estábamos mirando a tele e a túa nai pasaba por aí e podía mirar o que estabas a ver, non? Entón, como moito, podíamos mirar a bola de cristal, pouco máis. Agora, a rapazada ten pois un acceso, pode estar mirando porno, pode estar nunha tablet mirando unha serie máis violenta que a ti non che gusta, e ti estar na tele ou estar coa túa tablet. É dicir, agora hai un consumo máis individual que fai que exista un menor control. E logo, ademais, é unha cousa que me parece moi importante, que segundo as enquisas, segundo os estudos sociolóxicos, pois a xente moza ten menos confianza nos medios convencionais, na prensa convencional, da que tiñamos as xeracións anteriores. É dicir, consideran que tanto sexan de dereitas como sexan de esquerdas, que os medios convencionais están intentando introducirlles unha mensaxe que reforce pois a partidos de esquerdas, a partidos de dereitas, dependendo do medio, pero un pouco que reforce esa chapa que tamén lle están dando na casa. É dicir, eles consideran que os medios son parte dese sistema que lles está un pouco lavando o cerebro, digamos así, para meterles ideas que tamén lle meten na casa, non? Entón, prefiren informarse a través das redes de contidos sociais, non sei que estou facendo, como este, que non sei que fixen aquí, como este, por exemplo, non? Con creadores de contidos como este, que vos poño un exemplo. Aparte de ninguno, ¿qué otro derecho se vulnera cuando tú quitas una bandera LGTBI de una institución pública? Tic-tac, tic-tac. Sois unos cerdos de mierda. Cerdos, cerdos. No hay nada que celebrar. Nada que celebrar. Nada de lo que estar orgulloso. Si tu hijo empieza a hablar como un tipo de Vox, es que ha llegado a sus móviles Wall Street Wolverine, un tío blancuetero o infoblogger. Acompañadme en este delirante recorrido en barca a través del río más grande de España. Se llama Lágrimas Progres. Bueno, este é un documental que vos recomendo moitísimo se vos interesa a temática de por que a mocidade ya traen as redes, que se chama La Xarxa Ultra. É un documental de TV3 que está con subtítulos cando falan en catalán, non hai ningún problema así, non sei se estou facendo ben, bueno, igual, aquí, pantalla completa. Bueno, recomendamos moitísimo ese documental, La Xarxa Ultra, porque aí aparece un pouco, fala un pouco deses fachatubers e un pouco dos contidos racistas, machistas, xenófobos, que están anti-colectivo LGBTI, un pouco todo que están, os contidos que están nesa fachosfera da que ás veces falamos, non? Ben, pois o peligro é que ese tipo de creadores de contidos foron captados pola ultradereita, que xa vos digo, que manexa moitísimo
millor ese tipo de redes, esa forma de comunicación da que amanexa a esquerda. É un win-win para a ultradereita. Por que? Bueno, pois, en primeiro lugar, porque a rapazada, eles utilizan, os medios de comunicación, o sea, a ultradereita utiliza a este tipo de creadores de contido que a rapazada non identifica directamente como persoas da clase política, digámoslo así. Logo volveremos sobre iso, pero hai unha desafección bastante grande da rapazada coa clase política, que ás veces nos gañamos a pulso, hai que dicir, non? Entón, non queren saber nada da clase política. Entón, a ultradereita combina as súas propias canles de información, é dicir, pode sair a Bascal facendo un tuit, ou pode sair alguén de Vox ou de outra formación lanzando un contido, Alvise, pero logo tamén utilizan a eses influencers que supostamente son non teñen ideoloxía, cosa que evidentemente é mentira, utiliza mesmo con cartos, non? Para meter as súas mensaxes, non? E ademais, con este uso das redes, cambiou un pouco as formas en que se fai o debate ideolóxico. Falabades un pouco esta mañá, non? De que dos insultos que se daban, Taur, que lle chamaba, non? Alfonso Guerra a Adolfo Suárez era máis gordo que se escoitaba, e agora sabedes que a cousa vai moitísimo a máis. Entón, ese modo de confrontación que é o que realmente funciona nas redes, como tamén decía Leonor, non funciona nas redes o debate calmado, pausado, funciona o insulto, funciona a réplica e a contrarréplica, iso é o que dá clics e, polo tanto, que dá cartos, como ben decía Leonor. E en ese barro, digámoslo así, móvese moito mellor a ultradereita, que non lle importa para nada recurrir ao insulto, e, ademais, que está rompendo, por eso lle funciona tamén a rapazada, está rompendo co discurso que normalmente lle estamos dando na aula na casa. Estou generalizando, porque tamén haberá pais que coincidan no discurso de Vox, pero normalmente a nosa xeración intenta trasladar á mocidade un discurso que agora se chama woke, pois máis de solidaridade, máis deses valores de esquerda que le rompen por completo e que aos rapaces lles parece moito máis atractivos porque non ten nada que ver coa chapa que lle estamos dándonos todo o tempo na casa e nas aulas. E, aparte, sabedes que os algoritmos reforzan ese discurso, polo tanto, unha vez que ti te entra ese tipo de discurso, pois as redes van a estar todo o tempo dicíndoche o mismo, que te está un pouco reforzando as túas ideas, que falaba tamén esta mañá Leonor, un pouco que se chaman os sociólogos tobo de coello. Estás nun microuniverso non que están todo o tempo reforzando as ideas que ti xa traías. E, ademais, iso triunfa. Modelos como Elon Musk, como o propio Alvise, ese individualismo, ese youtubero que de maneira soa lanza un discurso é moito máis triunfador, digamos, que as fórmulas convencionais. Claro, un sindicato, un partido político, as formas en que nos achegábamos á política na nosa xeración non poden competir con unha rede social, con un móvil onde estás metendo todo o rato contidos e que é moito máis ese perfil individual. Que plus de perigosidade ten? Que eses contidos non precisan ter, falábamoslo tamén pola mañá, non precisan ter ningún tipo de rigor. É dicir, ti podes decir que Perro Sánchez almorza gatos, poñer ese titular e a xente vai a clicar, independentemente de que se xa unha barbaridade, de que non teña ningún tipo de visos de realidade, pois iso vai a dar clics, que é o que importa. E logo hai un elemento que a mí tamén me parece pernicioso, que cando nos din que a esquerda que non temos sentido de humor, que, claro, que eu chamo maricón ao meu amigo porque é de broma, ao meu compañeiro, pero é unha broma, digo con cariño, ou cando víamos aquel campus, onde se decía, putas, vamos a violar a todas pola fiestra, decían, é que é unha tradición, é que sodes os ofendiditos, é que non se pode decir nada, é que todo vos parece mal. Claro, a esquerda somos moi aburridos, porque, decía outro día unha compañeira, fomos a facer unha manifestación porque facían unha cousa de bachata en San Simón, na illa que foi cárcere franquista, e fomos a facer unha concentración no Peirao, e decíame unha compañeira que estaba ali, me dicía, claro, que somos un rollo, non deixamos que fagan bachata, estamos que si non compres en Amazon que é malo para o medio ambiente, que tes que ser solidario, que tes que cuidado, que recicla, que non compres aquí, que tal. É moi complicado ser comprometido, é moito máis guai, pois libertad carajo, pois facer un pouco o que che dé a gana é moito máis
moito máis divertido. E logo hai unha cuestión que a mí tamén me parece perigosa, que ás veces estes creadores de contidos adoptan un perfil que parece, pero poño un exemplo, nese vídeo que vos puxen antes, o segundo que decía o das lágrimas de Progres, chamase infoblogger, é unha persoa da fachosfera, un tío que se define como facha, pero tamén se define como homosexual, xa di que ele é homosexual, non que se define que é homosexual. Entón, claro, o seu discurso é: eu son homosexual e non quero que veñan marroquís porque se triunfa se veñen aquí marroquís vanme apedrear, eu non vou a poder ter a miña sexualidade libre, nin as mulleres van a ter que poñer un burka. Entón, claro, aí chega a un grupo de poboación que non é os rapaces que xa, digamos, que xa lles gusta o modo facha, sino a mellor a outros rapaces, a outras rapazas que teñen empatía e que din, claro, e que si nos invaden os marroquís, como di infoblogger, pois a miña amiga vai ter que ir con burka, o meu amigo que é gay vai non meter no cárcere. Entón, claro, aquí hai unha mestura que nós temos que intentar erradicar, explicando a diferencia entre o mundo árabe, o radicalismo islámico, a xente. Quer dizer, nós temos que facer un argumentario moito máis elaborado que, fíjate, el marroquí te va a poner a ti un burka e a tu amigo gay vai no a apedrear. É dicir, que son, bueno, pois eslóganes ou son ideas moito máis fáciles, non? Que todo ese debate ideolóxico que requerimos nós para tanto tempo. Así que agora, pois esta frase dixeme outro día un profesor de secundaria nun instituto que fun a falar de memoria histórica, me dicía, pun que agora é ser facha, non? O rebelde agora é ser facha, non? Entón, claro, é o que se leva, agora está de moda, agora é o rebelde, o guai é ser facha, non? Para ir en contra do que opinaban os teus pais. Claro, a priori poderíamos pensar que isto vai un pouco en contra da ciencia política, que leva décadas dicíndonos que cando ti eres mozo eres máis rebelde, máis esquerda, e logo te faz máis conservador coa media de idade, te vas deixando de radicalizar e te convertes pois un señor aí que vota o Partido Popular ou, bueno, unha cousa máis moderada, non? Pero eu creo que non está tan contra desa teorema político, ese paradigma político, perdón, dese teorema, porque a verdade é que, efectivamente, para a rapazada agora, rebelarse contra nós, contra a xeración anterior, ou rebelarse contra ese discurso que les chaman woke, é ser facha, non? Porque hai un par de décadas, creo que estou fiando longo, porque creo que é menos tempo aínda, non era concebible ningún político de dereitas ni de esquerda que negase a violencia machista. Non era tolerable. Eu creo que se pediría a súa dimisión, non? Eu creo que non era tan común ver nunha manifestación a bandeira do aguilucho o que estivera tan representada, que fora rebelde ir agora coa bandeira do aguilucho, non? Pero agora sí que está, digamos, que tolerándose esas ideas, non? Tolerándose ser facha casi é un orgullo, non é unha cousa, non? Da que teñas que preocuparte. Claro, podemos facernos a pregunta, por que a mocidade considera que ser facha, digamos, que pode axudarlle, non, egoístamente, non? Pois eu creo que porque se está traducindo unha mensaxe que esta política woke, esta xente de esquerda, solidaria e que va de guai, está dando un apoio a certos sectores favorecidos que están facendo que eu perda privilexios, que eu perda dereitos. Explícome, non? Estes tipo de mensaxes que lanza a ultradereita, non? Estánlle dando aos inmigrantes axudas, e a xente de España na grande e libre non ten onde vivir, Pedro Sánchez lle dá cartas aos cataláns e nós aquí morremos de fame, e van a romper España, que non sei moi ben que pasa se se rompe España, e por onde se rompe, pero parece ser que é algo terrible, ou os homes están sendo discriminados pola dictadura do feminismo ou polo lobby LGBTI, é dicir, ahora ser un hombre hetero estás perdido, non tes ningún tipo de dereitos. Por lo tanto, que ser facha para exixir eses dereitos individuais que me están quitando para darlle dereitos colectivos a inmigrantes, a cataláns, a mulleres, a LGBTI, a todo, non? Hai que ser agora, pois eso, o macho branco hetero está perdido nesta sociedade. Entón, eles enrócanse neses idearios que, además, están
todo o día alimentándose con certos argumentarios que repiten moi ben estes creadores de contidos. Eu creo que o caso do feminismo é moi simplificante, non? Igual, poderíamos falar do machismo, tal, pero eu creo que o caso do feminismo é un dos que queda máis claro isto, non? Os pobres homes que están discriminados polo lobby feminazi, porque ti vas dar unha charla a un instituto sobre violencia machista, por exemplo, e en todos os institutos, da igual a zona do país que vayas, sempre te repiten as mesmas consignas que logo atopas nas redes nese tipo de perfis infoblogger ou Libertad e lo que surja ou ese tipo de persoas, non? E as mulleres teñen ventaxa sobre os homes porque se ti queres ser bombeira tes unhas probas moito máis fáciles, que tes que saltar menos, tes máis tempo para correr, tes que máis fácil que se fora un home. Entón, se queredes igualdade, que as probas sexan iguales para todas as persoas, que as leis sexan iguais para todas as persoas. Non queredes igualdade? Pois entón, por que se eu lle pego unha bofetada a miña moza teño máis pena que se a miña moza me pega a min? Non? Se queredes igualdade, nada de nas listas que haxa cuota, que vaya xente que é lista, non? Que eu sempre, en ese caso, sempre recordo unha frase de Tareixa Navaza, que xa teño dito aquí algunha vez, non? Que decía, as mulleres teremos conseguido igualdade cando nos parlamentos haxe tantas tontas como tontos, non? Porque vayase que son todos listos os que están no parlamento. Pois, efectivamente, sempre tes esas consignas. E, por suposto, tamén hai mulleres que matan homes. Tamén hai, non? Entón, desaparece a empatía cara a un colectivo que estivo históricamente discriminado, que fomos as mulleres, que eso é ciencia, historia, non hai moito que discutir, non? Pero emprégase cara ao colectivo privilexiado, non? Ao home branco hetero. E aquí tamén o peso do grupo importa moitísimo, porque eu ás veces me teño atopado cando intento discrepar así, bueno, pero de verdade que credes que os homes están discriminados? Pois con algunha nena que dixo, pobriños, que claro, es que ahora todo o mundo dice que si pegan, que como que hai unha generalización, e efectivamente as nenas que con empatía non lles gusta que falemos de determinados temas que parece que estamos dicindo que todos os compañeiros son malos malísimos, non? E chegan eses datos do CIS, non sei se xa falastes pola mañán, que nos chamou tanta atención, datos recentes do CIS que din que o 44% dos homes creen que o feminismo chegou demasiado lonxe. Ahora xa sabemos que eran os amigos de Pedro Sánchez, non? Eran os do Peugeot que consideraban que as feministas nos pasábamos. As mulleres, o 33% tamén consideran que o feminismo chegou demasiado lonxe e, ollo, un de cada dous chicos, chicas, de entre 16 e 24 anos, consideran que as feministas chegamos demasiado lonxe, non? É dicir, estamos pedindo que non nos maten e tamén xa nos vale. Bueno, que estamos chegando demasiado lonxe. Unha cosa que atopas moito, bueno, feminismo sí, pero nada de radical, non? Un poquito, la puntita nada máis de feminismo, non? Non vos pasedes, non? A maior parte da poboación considera que estamos empezando a pasarnos e apuntan, claro, que o feminismo é unha das claves do auxe da ultradereita. E é certo que xunto co tema de territorial é unha das razóns que alega xente que vota a Vox, que alega por que escollen ese voto. Hai dous temas fundamentais, unha é na unidade de España, que non se rompa, non sei se que cae ao mar Madrid ou algo, e outra é que é o feminismo, non? O sea, é verdade que hai unha ola reaccionaria en contra dos avances feministas, pero tamén hubo en Estados Unidos o Ku Klux Klan cando se aboleu a esclavitude e, claro, non pretendemos ou non pensamos agora que teñamos que volver atrás, non? Pois eu creo que o feminismo tampouco. Pero isto me leva tamén a unha cousa que a mí me parece importante, que puña antes, que é o uso perverso da linguaxe. Pareceme super importante como se nomean as cousas, non? E pareceme super intelixente para o señor facha de ultradereita que acuñou o término feminazi, non? Ou ditadura feminista. Agora, de repente, están aplicándolle eso a quen leva, ao colectivo que leva séculos sendo discriminado, estánlle poñendo unha etiqueta de tiranas, non? Feminazis, a dictadura das mulleres, e nós por outro lado, estamos falando de patriarcado, de séculos de historia onde se demostrou que as mulleres estamos discriminadas, a Inquisición, a legislación franquista, o organismo represor como o patronato que nos encerraba porque non queríamos ser nice esposas, bla, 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 bla. El patriarcado todo que colgado. É dicir, nos botamos aí un rollo de que o patriarcado da historia e tal, 3 tomos sobre historia do feminismo e chega este señor
Libertad y lo que surja, que é un home da fachosfera con su camiseta de patriarcado es lo que tengo aquí colgado. Frente a este eslogan, a historia feminista, Carmen, o sea, non temos, o sea, non hai máis preguntas, señoría, non? Eso, sempre sobre sesudas intervencións, nos sueltan el patriarcado tengo aquí colgado e chao pescado. E toda esta mensaxe que se está levando polas redes, evidentemente non xurde da nada, non? E está sendo alimentada porque está funcionando pola dereita e pola ultradereita. Aquí vos truxen algúns titulares de prensa. Feijóo paga 50.000 euros a Javier Nere, como sabedes, é un dos grandes difamadores, creadores de bulo, xa xulgado moitas veces por iso. Cando presidía o PP, Almeida entrega 90.000 euros ao Grupo El Distrito, que é un medio ultra desinformador, Castilla e León, o que diario Javier Nere, Ayuso, a fachosfera, están alimentando ese monstro. E que está facendo que esta mensaxe chega a través desas canles, que esta mensaxe chega á poboación, está movendo os marcos de debate público, non? Está movendo, pois eso, de que falamos. Estánnos marcando cal é o debate público, estánnos marcando de que falamos. Hai pouco as feministas estábamos debatendo sobre, falámoslo antes tamén, non? Sobre que significaba o consentimento, loitando porque a mocidade entendera que o sexo, ademais de consentido, tes que preocuparte de que se desexado, ou falando de unhas relacións moito máis equitativas entre mozos e mozas na sexualidade e noutros temas, e agora estamos sendo levadas cara atrás. Primeiro estábamos xa un pouco en cuarto, quinto de feminismo e estamos sendo levadas ata atrás e estamos volvendo a ter que defender que a violencia si ten xénero, que a violencia machista existe porque seguida te din a violencia non ten xénero e tens que empezar a sacar enquisas, estadísticas, historia do feminismo. Entón están nos movendo os marcos do debate e como con ese tema, con todos. Lei del suelo, es los marroquíes que vienen a ocupar tu casa e ti explícalle o problema da vivenda. Non, te vienen a ocupar a casa. Explícalle ti a lei de suelo de Aznar, os fondos boitre, como o seu fillo se está facendo rico con iso, como a legislación. É imposible. E non é, creo que tamén se falou esta mañá, non é un fenómeno noso, non? Mirábamos ese debate de Hillary Clinton e de Trump, como ela estaba aí de dar un argumento durante un rato, e durante un tempo, e el soltaba un eslogan, unha barbaridade, eso, os inmigrantes comen mascotas, e se acababa o debate serio. É dicir, é moi difícil debater nese fango, onde non vale o rigor, onde non valen os datos. Entón, estamos intentando contrarrestar a mensaxe da ultradereita a unha mocidade que, primeiro, é moi difícil polo campo en que estamos xogando, pero logo tamén é moi difícil porque é normal, en certo modo, e explícome agora, que este callando certo mensaxe. Bueno, aquí vos poña eso, non? O sea, nós intentando facer argumentos da vivenda e tal, e aquí un mena 4.000 euros, e dá igual que sexa mentira, dá igual, non? Se viraliza esa cuestión, e ademais nós, parvas de nós, estamos compartindo eso para contestarles, polo tanto, lle dan máis clics, agora aprendimos un pouco, non? Se facemos pantallazos e tal. Pero hai un momento que, claro, que lles interesa decir a burrada cada vez menor, porque salimos os woke ou as feministas, o que sexa, a compartir e a retuitear, que é o que lles interesa, non? Pero claro, unha vez que falamos de como chega esa mensaxe, a seguinte pregunta que eu me facía para poñer sobre a mesa era por que lles convence esa mensaxe. E un pouco tamén hai que entendelo, non? Está unha situación a mocidade como moi precaria, nunha situación moi complicada. Trouxen algúns titulares, non? 87% da mocidade emancipada en España comparte vivenda, o desempleo da mocidade aumenta, teñen dificultades para encontrar traballo e ganan menos, casi un 50% menos do que gañábamos antes, non? Entón, claro, son a xeración máis preparada, fixeron todo o que lles dixemos que fixeran, en xeral, non? Estudados e tal, e teñen moitísimo problema para encontrar traballo, cando topan traballo teñen uns salarios moi pequenos e a vivenda está disparada, entón ese salario non lle dá para facer a súa vida. E desto non ten culpa a mocidade. Desta situación de precariedade que falábamoslo antes, non? Al final, eso da pobreza en que está moita mocidade e moita infancia non teñen culpa, e disto tampouco. Como non vai haber unha desafección política se lles estamos ensinando? Eu son que defendo, evidentemente, que non, isto é eu creo que a mínimo, non, da clase política, pero non axuda
non axuda a que consigamos outra vez defender a política, que é algo no que eu traballo firmemente, a min eso de hai que despolitizalo todo, non, hai que politizar, a política é moi importante, pero claro, ti estás con ese rollo, coa rapazada, a clase política, a política é importante, porque contra a política é ditadura, e te aparece aquí Torrente, en todos lados, non? Torrente presidente, entón, claro, é moi complicado que acrediten na política, non? E, ademais, é complicado tamén non só pola corrupción. A corrupción é unha mancha da política, pero para min non é a mancha fundamental. Para min o problema é toda a vestimenta. Por que chega a extrema dereita a ter este poder tan grande en Europa? Porque eu creo que a esquerda non cumpliu as expectativas que tiña que ter cumplido. Desde finais do século pasado, a suposta esquerda tragou, asumiu o modelo neoliberal, que non fai máis que incrementar as desigualdades. Entón, se ti non tes unha opción real de mellora para a clase traballadora, de mellora para a mocidade, de mellora para a maioría da sociedade, se non hai utopía, é normal que a ultradereita e o populismo crezcan. Un exemplo é a Alemania. Na República Democrática Alemana, onde as desigualdades son maiores, incrementouse moitísimo, vedelo aí, o voto á dereita e o voto á ultradereita nas últimas eleccións. Fixadevos en comparación con 2021. Na República Federal Alemana conseguiu separar moito máis o avance da ultradereita. Hai que recordar, que, bueno, un pouco pueril, pero que o estado de benestar nace un pouco como contrapeso á dictadura comunista. Se non queremos que a xente faga a revolución comunista, temos que garantir para a maioría da poboación uns mínimos, non queremos que haxe unha revolución, hai servizos básicos que ten que ocuparse o estado de benestar. Claro, pero coa caída do muro de Berlín en 1989, pois acabouse o contrapeso, non xa o decía Aute, que era un... Pois eso, e ahora que se cae o muro ya non somos tan iguales, tanto vendes, tanto vales, viva la revolución, é dicir, se nos acabou o contrapeso e tragamos totalmente co tema neoliberal. E para min isto leva aparellada unha cuestión que me parece fundamental, que tamén queda diluída a conciencia de clase. Primeiro, porque a clase traballadora non se quere ver como clase obreira. Ahora nos venderon ese rollo de que todos somos clase media. Entón, o problema non é o capital, non é o liberalismo, porque eso afecta a clase traballadora e eu non son clase traballadora. O problema é o marroquí que ven a ocupar o chalé con piscina. Pero vamos a ver, Gertruditas, se ti vives nun piso de 40 metros cuadrados, que máis que che dá? Que non é así, pero ademais que che dá que ocupen chalés con piscina? Se ti nunca vas ter... Sí, pero eu, como son clase media, se me esforzo moitísimo, vou a ter a posibilidade de ter un chalé con piscina. Entón, o que me preocupa non é que me poida vir o banco a quitar o meu piso de 40 metros cuadrados porque non pago a hipoteca, non chego a fin de mes. Non, preocúpame que veña un marroquí a quitarme, a ocuparme a piscina. E entón, pois, como non nos queremos clase traballadora, como nos vamos a sindicar? Que non vou a entrar aquí tamén nos erros evidentes que tuvo o sindicalismo, pero, bueno, non vou a facer, digamos, grupo, nada de conciencia de clase, nada de facer rede, é o que chama a sociedade líquida, ademais, porque os cambios, ademais, van tan a prisa que non nos dá tempo de tecer redes, polo tanto, chega pois é unha posición, un triunfo de un individualismo que falábamos antes, Elon Musk é un pouco o modelo, E chega, isto en finais do século XX, pero chega o século XXI e tampouco a cousa millora, porque fomos encadeando crises económicas no que a suposta esquerda tamén deu como solución respostas neoliberais que non fan máis que agrandar as desigualdades. Un exemplo, 2011, Zapatero, que é a esquerda do PSOE, que dentro do PSOE é o máis esquerda, que fai unha reforma express para que da Constitución co Partido Popular para que os cartos vayan primeiro a pagar os bancos e non a atender a garantir os dereitos fundamentais da poboación, senón a pagar a débeda pública. Ademais, a débeda pública contraída cuns bancos que xa viñamos de rescatar no 2008, que non sei se alguén se acorda do día que nos pagaron esa débeda aos bancos, que vale, que é verdade que son 60.000 millóns de euros e cada ano lle debemos 30.000, pero, bueno, era un par de anos que librábamos. Pois non, seguimos priorizando o pago da débeda pública cando estes señores nos deben cartos todavía. Polo tanto, a suposta esquerda tampouco está dando solucións ao tema das desigualdades. A esquerda, en vez de facer de esquerda,
está mercando o relato da dereita e, en vez de reforzar o estado de benestar, está asumindo que o capitalismo, que o neoliberalismo é a única opción posible. Non compramos o marco do consenso de Washington, que sabedes que hai o FMI, o Banco Mundial, pois dixeron que, que había que aplicar, era indefectible, unha serie de políticas neoliberais, liberación económica, a menor intervención posible dos estados nos mercados, é dicir, e de paso, tampouco, se de paso non garantimos os dereitos da poboación, bueno, pois non pasa nada, que o importante é garantir os dereitos dos mercados. Así que esa xeración que tiña que ser, non? Que era máis preparada, que queríamos que fora a xeración máis mimada, parece, pois está vivindo peor que a xeración anterior. E cando estás vivindo mal, pois calla ese tipo de mensaxes de que o teu problema non é que o fillo de Aznar ou que Aznar goberne tal e que te leven, que os fondos buitres leven a casa, sino o inmigrante que ven a levarte a casa, o traballo e a moza, casi te descuidas, non? Onde está os nichos máis grandes de voto á ultradereita? Nuestra radio, hai pouco traballo e o leva o inmigrante, no rural, que os gandeiros consideran que este ecoloxismo, esta política wow do medio ambiente e tal, está intentando cambiar o seu modo de vida. Entón, nos aferramos e nos facemos o máis conservadores posibles, non? Por exemplo, en Francia, os que paran a Le Pen, que impiden que en segunda volta Le Pen gane e fan incluso un gran apoio a Belenchón, son as cidades do centro urbano e ademais porque hai tamén unha gran mobilización das xeracións anteriores, co tema da memoria do que foron as dictaduras, do que foi o fascismo moi presente. Evidentemente, sabedes que vou defender sempre políticas públicas de memoria e tamén a memoria nas aulas. Entón, esta segunda, digamos, este segundo cambio de marco, esta entrada destas ideas nos fai un doble tamén cambio de marco mental, cambio de relato, que antes, no século XX, a disputa ideolóxica era máis esquerda-dereita, clase traballadora contra capital, unha loita de clases, e agora xa un pouco, como tragamos co discurso xa neoliberal, un pouco máis, neste século parece que realmente o foco da disputa ideolóxica, da disputa social, é máis o papel do home e da muller na sociedade, nacionalismo español versus nacionalismo periférico, é dicir, é unha cuestión máis de identidade, a tradición española que temos que manter fronte á invasión de outras culturas. Xa non é tanto o debate ideolóxico, o debate económico, sino é máis un debate identitario. A miña posición no mundo respecto aos demais e respecto aos que me atacan. Mulleres, nacionalismos periféricos, inmigrantes, non é dicir, eu teño que ser, español, moito español, home, macho, non? Pois eso, a nación viril. Entón, que consecuencias está traendo esta ansia? Bueno, pois este tipo de auxe, non? Esta é unha manifestación do pasado 24 de maio en Madrid, que vedes aí, pois moitísima rapazada, facendo saúdo fascista, cantaron o cara ao sol, levaron bandeiras do Aguilucho, estaba convocada pola Falange e había moitísima. Nos facemos un acto de memoria e eu son das máis novas, ou seja, de 50 para baixo non hai ninguén. En cambio, eles están conseguindo atraer con esa estética nazi, con esa de extrema dereita, están conseguindo atraer a mocidade, porque además era unha mania autorizada pola delegación do goberno, que eu tamén non estou, este é un debate, pero non estou moi a favor de ilegalizar calquera opción política, porque ollo con iso, é un debate complicado, pero é verdade que a mani foi autorizada pola delegación do goberno e que logo chegaron as cargas policiais contra a veciñanza que foi ali a recriminar esa actitude, é dicir, a veces o Estado reforza tamén determinadas cuestións. E a mí me parece moi grave, claro, evidentemente, o auxe da ultradereita, primeiro porque vai ter consecuencias a niveis individuais, esa perda de dereitos, non só a ultradereita, senón esta situación de desigualdade máxima, de non reforzar esas políticas de estado de bienestar, están traendo moitísimos problemas, sabedes, hai moita rapazada, falámoslo antes tamén, con problemas de saúde mental, moita rapazada que ten xa que tomar antidepresivos moi nova, e logo tamén, evidentemente, preocúpame as consecuencias sociais, que goberne a ultradereita e mesmo a dereita, porque sabemos, estamos vendo, temos xa exemplos de gobernos de dereita e de ultradereita que están gobernando para os intereses final para quen acumula
acumular riqueza e está vendo recortes de dereitos, recortes de servizos públicos, que parece un pouco un discurso maniqueo, pero que é así, que o estamos vendo, non? Que está vendo verdadeiros recortes. Mentras nós estamos falando de que a violencia machista existe, de que ollo, que os inmigrantes son vos, que eles nos están colando por detrás unha merma da sanidade pública, do ensino, e non temos moita capacidade, que a temos, pero de decir ollo que se está desmantelando o público, non? Porque estamos a 1000 loitas que xa pensábamos que estaban superadas. Entón, preocúpame por un pouco a nivel, digamos, máis abstracto, pero preocúpame porque está habendo xa cuestións, non? Bueno, xa desde 2019 ata triusen cousas de 2019 ata 2025. Asaltos xenófobos a centros de acollida de menores migrantes, porque nos están convencendo nas redes, falaba tamén Leonor esta mañán, de que o inmigrante viola, rouba, tal, asaltos xenófobos, lanzan granadas contra os centros de menores inmigrantes, contra a memoria, contra o orgullo, está vendo xa reaccións reais, non? Contra os colectivos máis desfavorecidos. Entón, un pouco xa que estou rematando, claro, a última pregunta que eu me quería poñer aquí era un pouco que facemos con isto, non? Que podemos facer? Que isto deixe un pouco evidentemente para o debate, porque, como vos decía ao principio, non teño unha verdade. Pero eu creo que temos que empezar a repensar en cambiar modelos. É dicir, algo estamos facendo mal porque isto non vai ben, non? Entón, por que non pensamos en cambiar? Por que non repensamos o modelo? Primeiro, por que non repensamos o suxeito do poder? Outro día coincidía nun faladoiro da cadena SER con unha compañeira que fixe unha reflexión moi interesante cando outro compañeiro falaba de que ao final chegan ao poder, se corrompen todos os igual, dá igual. Que goberno PSOE, PP, calquera partido político chega ao poder e se corrompe. Vedes, dá igual, mirade cantos anos levamos e sempre pasa. E ela decía, bueno, porque igual o suxeito de poder, quen ostentou o poder foi sempre o mismo perfil, non o mismo suxeito, pero o mismo perfil. Persoa con privilexios, home blanco, hetero, con privilexios. É dicir, persoa privilexiada ostentando un poder. Igual, non digo que temos que gobernar as mulleres, que tamén. Pero quero dicir que igual hai que cambiar o modelo de señor que triunfa nos partidos políticos. E tamén igual temos que recuperar un relato realmente de esquerdas, ou entendedeme, un relato anti-ultradereita. É dicir, agora estamos movéndonos no relato machista, o sea, hai un relato mayoritario machista, racista, belicista. Igual temos que meter o noso discurso, o noso relato, meter os nosos temas na axenda e non estar sempre arrastrados polo que entrando un pouco no seu pano como os touros, é dicir, aonde nos levan o debate. Vamos a centrarnos en que temas son importantes. E logo tamén creo que é importante que os partidos políticos da esquerda non teñan medo de facer políticas de esquerda, non? Esa é outra, porque, claro, molesta un pouco cando se fan equiparacións dos extremos, ni moi racista ni moi negro. Non se pode extremar. Eu creo que temos que escorarnos un pouquiño, non? E empezar a facer realmente políticas de esquerda. Porque, ademais, se os vos fixades, naquelas partes do territorio que teñen unha alternativa máis á esquerda, pois a ultradereita está parada. Claro, é outro debate complicado, porque, por exemplo, en Galicia tiñamos unha concelleira en Avión de Vox que creo que dimitiu. Non temos cargos políticos de Vox. Vale, hai moitas razóns, non? Igual porque xa a xente ultradereita xéntese moi cómoda co Partido Popular, xa temos ao noso cacique, para que vamos a cambiar de cacique. Pero tamén o que é certo que nas últimas citas electorais, a esquerda da esquerda tradicional, no noso caso no BNG, pero tamén podíamos falar de esquerda, poderíamos falar en Euskal Herria, están tendo bons resultados. É dicir, en Nafarroa, en Euskadi, en Galicia, en Cataluña subiron dun 4 a un 8%, pero sigue sendo máis por debaixo das cifras que veíamos no Estado. É dicir, igual había que probar as formacións estatais ou nas comunidades de esquerda de facer realmente unha política de esquerda. É dicir, eu creo que é importante que se ti presentas un proxecto viable que fale realmente do que lle preocupa a xente, pois que igual tes sorte. Polo menos había que intentalo, porque parece que ao final, bueno, si somos de esquerdas, pero un pouquiño, pero claro, non nos podemos meter coa OTAN, non nos podemos meter co FMI, non nos podemos meter cos bancos, non podemos regular o precio dos alugueres, non nos podemos meter co capital. Bueno, pois igual non nos podemos empezar a meternos un pouquiño, a ver si, polo menos, mover o avispeiro, a ver se a cousa vai un pouco mellor. E eu, claro, que son unha
Roja Feminazi, estou moi a favor de ideoloxizar as aulas. Vamos a ver, sempre se fala, que isto é un debate agora, que está actual, sempre se fala de ideoloxía nas aulas cando é unha ideoloxía de esquerdas. Non se fala cando se dá de religión, non se fala. Entón, como non vamos a ideoloxizar as aulas? E máis, como non vamos a politizar as aulas? Se esta rapazada vai a ir a votar en 2 anos, e de verdade, bueno, aquí hai máis profesores, profesoras que o sabredes mellor que a min, pero ás veces non saben distinguir entre o que é un alcalde e o que é un conselleiro. Non saben como funciona. Dan un pouco en ciencias sociais, ou non sei como se chama agora, non? Un pouco como un parlamento, pero non saben realmente. Outro día preguntábame, pero en Galicia hai Senado, non saben como é o Parlamento Galego, ou cosas que eu creo que non sei, ou é verdade que eu veño dunha familia moi politizada, teño que recoñecer, que eu no 82 estaba ensobrando para Felipe González, non me teñades en conta, era o meu pai. Pero, quero dicir, non saben distinguir entre unha alcaldía e un consellero. Entón, eu creo que hai que falar, por suposto, da monarquía, da religión. Non impoñerles un criterio, pero facerlles pensar sobre o modelo de Estado, sobre explicarlles que cousas queren unha opción política e cousas queren outra, porque necesitamos formar a cidadanía. É o máis importante, porque logo ese voto evidentemente vai contar. E eu tamén creo, evidentemente, que hai que facer feminismos nas aulas, non? Bueno, aquí isto era un pouco para, igual temos que cambiar o modelo, non, de quen goberna, porque como vedes aquí OTAN, excepto hai unha raíña, un par delas de dereitas, e nada máis, non? Logo son señoros. E logo tamén, claro, o modelo, porque se chegan mulleres ao poder, pero son como Meloni, Ayuso e son mulleres que repiten o perfil de poder dos señores que gobernaron toda a vida, pois tampouco non sirve de moito, non? Igual, persoas con homes, mulleres, con outra ideoloxía, outro perfil. Decía que eu tamén estou moi a favor de facer feminismo nas aulas, porque de verdade que eu creo que o feminismo é unha ferramenta para mellorar a sociedade, evidentemente, e para mellorar esta situación. E vedes aí un gráfico, non? Decían, hai estudos recentes que din que o tema do avance da ultradereita, que ás veces poñemos que ten moito que ver co que a mocidade lles gusta esta opción, hai estudos xa que verifican que non é tanto unha cuestión de idade como unha cuestión de sexo, é dicir, de xénero, non? As mulleres, vedes aí, isto é un gráfico de como evolucionou o voto á cara esquerda das mulleres respecto aos homes, non? É dicir, antes éramos menos de esquerdas que eles, e de repente fomos subindo e agora somos moito máis de esquerdas que eles. Cal é o punto de inflexión? As movilizacións masivas feministas, a raíz do tema da manada, 2018, 8M, aí hai un punto de inflexión. E agora as mulleres somos máis de esquerdas que os homens cando viñamos de ser menos de esquerdas, non? Nos fomos, falo de esquerda-dereita porque son unha señora maior, pero, bueno, máis antifascistas que os nenos. E, polo tanto, é imprescindible tamén darlle unha oportunidade ao feminismo. E logo creo que tamén temos que ter claro, cando falamos da mocidade, que hai unha porcentaxe de poboación que vai a ter outras ideas, é dicir, como todo, non? Pero hai, eu creo que o importante sempre é a masa maioritaria, a porcentaxe maioritaria que ten dúbidas, que non está convencida. Creo que esa é a que temos que traballar, tamén dando o debate, dando a batalla contra o relato imposto, contra os bulos, contra as mentiras. Por que Pablo Iglesias abre Canal Red? Que nos pode caer mellor ou peor, pero como politólogo eu creo que demostrou que non é tonto, non? Por que abre un medio de comunicación? Por que aparecen agora Verifica, Maldita.es, ou por que funciona Silvia Ichaurrondo na televisión española? Porque a xente tamén está ávida, non, de vece de contidos dos que te poidas fiar. Falámoslo esta mañá, xa non sabemos se unha foto é real ou non é real, xa non sabemos. Entón, a xente por que triunfou Silvia Ichaurrondo? Porque o momento dixo, non, este dato non é así. Ou por que nos gustaba tanto cando Yolanda Díaz decía, voulle dar un dato, porque era algo fiable. Entón, controlar o relato ou dar a cara é importante. Por eso hai formacións políticas xa que están abrindo os seus propios medios porque queren meterse nese empuxe, non? Nese relato. Ás veces para decir a verdade, ás veces tamén para arrimar as coas súa sardina, non? Evidentemente. Pero a batalla temos que dala, non? Cos medios que sexen. E, por suposto, a parte do feminismo, eu creo que tamén a memoria é importante, non? Memoria combativa, porque, efectivamente, como ti decías ao principio, eu sempre defendo que non facemos memoria desde o memorialismo galego só
como unha cuestión de xustiza co pasado, senón tamén porque consideramos a memoria unha ferramenta imprescindible para crear unha sociedade máis xusta no futuro. E é moi importante porque a politóloga Marta Fraile, que traballa no CSIC, di que precisamente a partir dos 15 anos, ata antes dos 30, non? Cando se forma a opinión política da cidadanía, o que ela chama os anos impresionables, non? E dice que unha vez que cristalizan eses cambios, que cristalizan esas ideas, digamos, que mudalas é moi difícil e, polo tanto, se continúa esta tendencia cara á ultradereita, vai haber ondas expansivas, di ela, non? Cara ás xeracións vindeiras que van afectar non só ao resultado electoral, sino a moitas outras dimensións da sociedade. É dicir, o problema non é só que vayan a gañar nas urnas, o problema é que vai afectar a moitas cousas da sociedade. Así que eu, para rematar, quería mandar unha mensaxe positiva, non? Porque tamén hai moitísima mocidade involucrada en voluntarismo, moita rapazada moi empática co colectivo LGBTI, co feminismo, co medio ambiente, non, que se moviliza por cuestións positivas. Por lo tanto, eu teño moita esperanza, non son nada pesimista con cara ás novas xeracións, pero creo que hai que dar a batalla desde a esquerda. Creo que desa mocidade comprometida e empática hai que turrar, porque, aínda que titulei esta ponencia Divulgar o mal tirando no fascismo, eu sigo creendo na bondade intrínseca da xente. Non sigo querendo pensar que hai xente boa, basicamente. E acabo un pouco cunha anécdota dun amigo meu, que foi un pouco o título, foi por aí, porque cando eu era, tiña 15, 16 anos, hubo unha cousa, te acordarás ti que somos da mesma vila, saí de repente, hubo dúas pandillas de nenos ben da miña vila, todos chicos, por certo, que fixeron como unha competición, unha noite de farra, de a ver quen levaba a cousa máis rara. Atopámonos aquí no Peirao de Pasaxeiros, en el Pido Villaverde, atopámonos aquí a ver quen trae a cousa máis rara. Entón, uns levaron un cono de tráfico e os outros levaron cousas que quitaran dun cemiterio, as cruces de tumbas, os floreiros e tal. E claro, cando chegaron ali, os do cono dixeron: estades tolos, vamos a ir presos, entón tiraron todo ali, e ao día seguinte os medios dicían que houbera vudú e houbera unhas cousas así, que fixa bruxería e tal, e había, estaban facendo vudú en Vila García, sectas e tal, non? E, houve un par de días que estivo o povo super revolucionado porque había alguén que estaba facendo vudú. Entón, saíose na prensa e un amigo meu estaba nese grupo que foran ao cemiterio. El di que el só descolgou o horario, pero, estaba ali. Entón, o seu pai leu a prensa e o seu pai dixo: o meu fillo vai todo verán a mina. Niñatos, non sei que, porque xa se empezou a decir que non era vudú, e el dice: eu estaba coa Madalena e meu pai, vai a mina. Total, que o pillaron, claro, os pillaron a todos. E o comisario díxolle: que, Pablo, díxo ti a Ramiro ou digo yo eu? E dixo: non, digo yo. Entón chegou a casa e Ramiro, eu mato e tal. E chegou a súa nai, Esther, e dixo: non. Ramiro, non sei se és bruto, vamos a sentarnos con el e vamos a falar. E o meu amigo dixo: me convén máis a vía Esther que a vía materna. E o que lle dixo a súa nai é dicir: pero vamos a ver, Pablo, ti distingues o ben do mal? Esa foi a frase que lle dixo filosófica que lle sonai: ti distingues o ben do mal? Pois eu creo que ao final eso é importante, non? Axudar un pouco tamén, recuperar un pouco esas cosas un pouco que parecen un pouco maniqueas, pero é de recuperar o ben do mal, é dicir, non porque nos pillen, non porque sexa mellor para nós, sino porque hai cousas que se deben facer e cousas que non se deben facer. Eu creo que axudar a rapazada a que distinga o ben do mal, ás veces, que é importante, non? Como vai a ser moito máis efectivo, porque Pablo sempre di que a mellor a bofetada de Ramiro xa me esquecería, pero esa cara de desgusto da miña nai dicindo que fixen mal, que para que non distingas o que está vendo que está mal, pois marcoume moito máis na vida, non? Pois a ver somos quen de transmitir esa necesidade de volver ao ben, non? Ao bo camiño. Grazas.